teño que facer? O das mazás. Buah, vaya lío eso, cando foi? O luns. O luns mandamos unhas mazás de cristal que había aquí, preciosas, preciosas, como o regalo que me fixo Galloso pola miña boda, precioso. Pero que a condición de que nos mandábamolo a alguén a cambio de que nos mandara algo para aquí. Moita xente nos mandou fotos de cousas que querían intercambiar por as nosas mazás. Estamos vendo aí as mazás. Había xente que quería cambiar ao home polas mazás. Había xente que quería cambiar... non sei que é isto. Ai, que bonito eso, Mira a vajilla que ten no armario ali detrás, E ten a televisión encima do armario. E isto que mierda é eso? Bueno, pero temos un gañador, non? O sea, as mazás marcha... Que mierda, que é eso? Iso é un gotelé. Ostra, nunca vira un gotelé. O de botar o gotelé na parede. Que fuerte. E é outra máquina para quitalo. Eso sería máis importante, Vale, quítame xa de eso, vale. Nos mandamos as mazás a alguén, e alguén nos mandou algo a cambio das mazás. Chelo, chamase Chelo. E temola aí. Moi boa noite, Chelo. Hola. Hola. Ostra, aí están as mazás. Hola, ¿qué tal? Hombre, aquí. Buena, funciona. Hombre. Ostra, pues ahora parecen más bonitas ahí na túa casa que aquí. Ah, que sí. Que chulas, Son muy bonitas. ¿Y tú qué nos mandache? Está ahí, está aquí. Está nesa caixa. Hombre. O sea, tú quedaste con mazás y tú mandachenos esto. Sí, quedé con una manzana, mandé los esto. Salí elegida. Pero hai moitas cousas aquí. Anda a modo. Para, que falta algo, ¡Oh! ¡Cha-cha! Que mala cara, hombre. Carai. Moitas gracias porque seguro que lle tiñas moito cariño, Sí. Que é? Pois usa para que queiras. Pero en esencia é unha sopeira. Eu era para decorar, sopa nunca lle botei, así que... Pode ser para moitas cousas, pero para decorar non. Por eso. De onde saleu? Pois mira, para dicirche a verdad, hai moitos anos que está na casa, sobre os 89, 90 anos, que nos anos 90 que veu para a casa. Eu imagino que o compraría a miña nai en Santiago. Un día que se Nunha desorientou ou tienda, algo. un bazar que había moi importante, moi famoso. Anda a modo que va a romper. Sería unha lástima, Sería. Non é Non fea. che gusta? Non é fea. É difícil de mirar para ela. No. Por eso gané o premio. Se te arrepintes e queres volvernos as mazás por a mierda esta, No. bueno, vamos a facer unha cousa. Vou na poñer na mesa, con moito cariño, e a primeiro invitado que me diga algo dela levo. Vale? Cuida máis mazás. Un besiño. Chao. Chao, Chelo.
Que non queda ben en ningún sitio, eh? No, únicamente... Sí, onde pode quedar ben é aquí debaixo.